O Concello de Meaño verase beneficiado por unha axuda dos fondos FEDER destinada a favorecer a transición nas localidades a unha economía baixa en carbono. O obxectivo é mellorar a eficiencia enerxética nas infraestructuras e servizos públicos. Seguindo as bases da Unión Europea, o municipio sustituirá 315 luminarias. Consiste na eliminación das luminarias por outras máis eficientes que son as LED, moito máis eficaces. Entón, con isto contribuímos a que a economía baixe en carbono. E son proxectos que veñen financiados pola Unión Europea, hasta 3 bandas, a Unión Europea, a Diputación e o Concello de Meaño. En este caso, son 315 puntos e céntrase case toda a actuación na PO 303, que vai de Simes hacia Castrelo. O investimento ten un custo de 100.000 euros, dos cales preto de 80.000 son aportados polos fondos FEDER, 7.500 pola Deputación de Pontevedra e 12.500 polo Concello de Meaño. A inversión, este proxecto concreto, son de 100.000 euros. Son 100.000 euros, 315 puntos que se van a cambiar para a LED e son 80.000 euros aproximadamente da Unión Europea, 7.500 e 12.500 respectivamente. O Concello de Meaño beneficiarase destas axudas grazas á colaboración coa Deputación de Pontevedra. O ente provincial acadou un acordo con 43 concellos da provincia para adherirse ao Plan de Aforro Enerxético da Unión Europea. O convenio permitirá un aforro da factura eléctrica na provincia dun 65% e concretamente en Meaño dun 50%. E realmente eso nos vai a facer de que sexamos capaces de reducir a factura eléctrica na provincia nun 65%. E repito, nun 65%, dunha dimensión increíble. E aquí en concreto, en Meaño, pois a corporación, o seu alcalde, decidiron retirar 315 puntos de luz, é dicir, a cambialos por bombillas LED, e o que vai a levar tamén é un aforro de enerxía dun 50%. A intención do Concello é seguir colaborando con outras administracións para renovar todas as luminarias do municipio.